inauguramos unha serie de concentracións aquí na Praza da Justicia Social de Vigo diante do Concello da nosa cidade, porque queremos seguir pelexando para que hayan uns recursos sociales aceitados ás necesidades das cidadáns e cidadáns da nosa cidade. A próxima xuntanza onde pensamos que tenemos capacidade para convocar a máis persoas, máis colectivos que se acheguen hasta aquí, sería o 12 de xaneiro. E entón, a nosa idea é facer cada 15 días o luns ao son para bater con tarteiras, sarténs, tapadeiras, perolas, o que seña, e facer unha cacerolada contra un goberno municipal reaccionario que está sometendo aos cidadáns de Vigo máis empobrecidos a total nulidade, facendo que non existen, que non pertenecen á nosa cidade, en definitiva que non son fillos desta cidade. E por eles, por estas persoas ocultas que pretenden que non existen, imos a facer cada 15 días, un luns sí, outro non, o luns ao son. Entón, imos a meterlle hoxe unha pequena cacerolada, pero este é a semente que pretendemos que no futuro teña máis éxito de convocatoria e a ver se somos capaces de facerlle ruido a este Concello para que non sigan silenciando a pobreza que hai. Temos que decir que nos solidarizamos cas traballadoras sociales do Concello de Vigo que están a padecer unha situación extrema por falta de persoal e que repercute gravemente nos cidadáns máis empobrecidos da nosa cidade. Por todos eles, por estas necesidades que son xustas, imos a tocar estes instrumentos.